rondalla de Chaín. Aplauso para eles, porque xa estamos co seu director Daniel, con Teresa, que é a componente máis maior, con Martina, que será máis noviña seguramente, e con Claudia, que ademais, Claudia, ti participache na rodaxe desa película que mañá mesmo chega ás salas de cine. Como eses nervios? Bueno, pois moi ben, a verdade. Vimos a película fai moi pouquiño, gustounos moito a todos e esperamos que guste a toda Galicia e a toda España. O sea, que sente ese reflexado o espírito da rondalla na película? Sí, sí, moi ben, moi ben. Nunha rondalla. Sí. Importantísimo iso, non? Proxectalo, porque é algo moi tradicional, moi noso, pero que máis aló das nosas fronteiras moita xente non coñece moi ben, non, Daniel? Sí, as rondallas que hoxe temos aquí é unha tradición da área metropolitana de Vigo, do sur moi ao sur de Pontevedra, e a nos ocorre moito que cando salimos da nosa contorna e vamos a concellos por Pontevedra, incluso por toda Galiza, que claro, te atopas que a característica que o que máis ou que menos non conoce esta tradición nosa. Non sabe moi ben como por onde ides, non? O que se coñece dunha rondalla é a formación típica con instrumentos de corda que se canta, e non é todo o contrario. Non é unha formación de instrumentos melódicos que pode estar formado por gaitas, por saxofóns, instrumentos, bueno, calquer instrumento melódico que che proporciona melodía, e que iso está acompañado, instrumentado por veciños, veciñas, xente do pobo que sen coñecementos musicais collen instrumentos de pequena percusión e tocan. E entonces o que facemos é unha instrumentación, un acompañamento para desas melodías que tocamos. Bueno, que por Galicia adiante, xa non dicimos no estranxeiro, digamos, é verdade que non son tan coñecidas, eu que son do Porriño sei que son auténticas institucións, e unha como a vosa con tantísimos anos de trayectoria, máis de 40 anos, e polo que vemos con remuda xeracional, porque sigue pasando de pais a fillos esta tradición tan bonita, non? Sí, a clave cada vez está máis claro que está nos nenos pequenos, porque unha vez que involucras os nenos pequenos tes o futuro, tendo os nenos pequenos, pois tes os papás e as mamás tamén enganchados, os abuelos, abuelas... Porque, Martina, ti que tocas, por exemplo? Dije, que instrumento tocas ti? Algo de percusión, entendo, non? O contrabaixo. Hai a pandeireta con 4 aniños e xa está aí superintegrada. Ademais, as coreografías son espectaculares. Falábamolo antes, David e Maiseu, non que ides todos a unha. Moito ensayo, moito traballo detrás desas representacións. Moito, sobre todo, a maioría das rondallas, casi todas comezamos os ensaios no mes de setembro. Ensaiamos setembro, outubro e novembro, e casi en decembro, aínda que seguimos ensaiando un pouquiño, pero decembro e xaneiro casi todos a empezar a actuar. E como faces para quedar ensaiar? Porque claro, cantos integrantes sodes na vosa? Nos momentos, a nosa rondalla actualmente somos 95 componentes este ano. Donde metes toda esa xente para ensaiar? Non é fácil, non? Aí é a complicación. Bueno, a rondalla pertenece ao Centro Cultural da Mercede de Chaín, no Concello de Gondomar. O Centro Cultural ten unhas instalacións que nos permiten, polo menos, poder ensaiar, polo menos a parte musical. E logo, para o tema de coreografías e así, tes que aproveitar o exterior. Nos ali contamos cunha pequena pista de fubito, que é onde aproveitamos para ensaiar. Cuberta, espero. No, o aire libre. Aí está o problema, a dificultade, non? E despois dependemos de poder utilizar pabellóns. Temos un colexio que ten un pequeno patio cuberto, que é cuberto por arriba, pero os laterales son abertos. Entonces, bueno... Para que tamén queredes todo, Daniel, queredes todo. Bueno, pero está moi ben que o comentes, porque notase que o compromiso dos integrantes é absoluto, porque pese ás inclemencias meteorolóxicas, pois os compromisos horarios, non? Que a xente atope eses soquiños para quedar e ensaiar. Falaba eu das coreografías, e uns dos protagonistas son os abandeirados, que teñen ademais un papel moi especial. Contanos. Sí, pois sobre o que nos estamos tocando, os abandeirados posúen a súa bandeira e van facendo un pequeno desfile, van facendo entre eles, os seus grupos, unhas pequenas coreografías, movimentos por toda a pista. Sobre todo en actuacións de pabellón, onde tes un espacio grande, pois sobre todo o tempo onde nos estamos tocando, pois eles van facendo diferentes coreografías. E é verdad, na bandeira poñedes o que é un inútil tocando que desafina a día. Pódelo decir, Daniel, a verdade da rondalla que salga aquí toda, por favor. É como unha honra, non, ser o abandeirado. De feito, para ser abandeirado non é todo tan fácil, porque se queres facer un bo traballo meticuloso e poder facelo ben, tamén todo ten a súa dificultade. E hai que ter bo brazo, porque a bandeira pequena non é que xa habíamos antes. Falábamos con Martina, 4 aniños. A máis pequerrechiña de toda a rondalla, e tamén temos a Teresa, que é a máis lonxeva e a que leva máis tempo.
No, eu son, bueno, hoxe aquí neste momento son a máis lonxeva porque son a máis maior. Unha veterana xa. Eu levo moitos menos anos, eu levo aproximadamente 7 anos. E sí que os hai máis maiores que eu, os hai inclusive de 80 anos. Anda, todas as idades, abrangue todas as idades, absolutamente. E Teresa, que supón para vos vervos no cine representados ahora? Pois imagínate, é unha experiencia para a miña idade magnífica. Que a volta de X anos os meus netos... 47 anos, verdad? 47, si, é o que lle colga. Que as miñas netas, que teño dúas netas, que unha delas está aquí, tamén xa, de relevo, pois que digan, a miña avoa... Actriz. Actriz, bueno, actriz no. Actriz é unha compañeira nosa que está maliña, Rosa, que quere mandar un saúdo, que ela si fixo de actriz. Ela si fixo de actriz, o que pasa que non pido ver que está maliña. Pero eu, pois iso, que os meus netos o día de mañá digan, pois a miña avoa, pois estuvo aí. Formo parte desto, non? E un pouco de que todo o mundo coñece isto que facedes da rondalla, porque ti, por exemplo, tes os teus amigos, tú estades todos na rondalla, ti eres a única da pandilla. Non, o sea, dentro da rondalla temos como un grupo de amigos que somos, pois, os máis xóvenes, pero fora de Gondomar, os meus amigos de Vigo, de Cangas, pois non coñecen esta tradición, non a practican, non coñecían a ninguén ata que cheguei eu que participara nelas. Bueno, pero ollo que a película pode ter efecto chamada, non? Que moitas veces, de repente, ponse como de moda, a xente coñece unha realidade que descoñecía Daniel. Non sei se hai que ter uns requisitos mínimos para entrar a formar parte dunha formación como esta ou calquera que lle bote ganas pode mirar a rondalla. Unha botella de anís del mono na casa ou a conchas de vieira ou... A natureza das rondallas todo ven un pouco da noite boa e da noite de fin de ano e de reis, porque antigamente, pois, o mellor igual as ceas igual eran a partir das 8, 9 da noite, e hasta as 12 da noite, que era a misa do galo, había moito tempo de espera. E entonces unha maneira de poder pasar o rato, entreterse, non discutir, non pelexar, pois era un pouco iso, cantar, tocar instrumentos, e calquer instrumento rutinario que pudera haber naquele momento na casa servía para poder pasalo ben, tocar, facer música. Iso pouco a pouco foi salindo das vivendas, foise facendo máis concentracións nos pequenos conxuntos de casas, ampliándose a barrios, a povos, e foi un poquinho orixe deste tipo de formacións que ahora sí, ahora estamos un pouco máis organizados, pero unha das claves que ten esta formación é que calquer persona desde o primer día se sinte realizado, porque o primer día, pois, unha rapaza como Martina, con 4 aniños, ou unha persona maior con 90 anos, lle das un instrumento, lle explicas un poquinho como pode facer, e desde o primer día se sinte realizado porque di que pode facer. Que importancia ten aquí o director? Porque eu vexo que nas orquestas, a veces, eu creo que sen o director a orquesta tocaría igual, pero no teu caso sí que tens que coordinar moito, non sei hasta que punto che fan caso. Parecen guiadiños. Aquí parecía moi ben, verdad? Que nos demostraron aquí moi ben. Para min é un proceso como na educación, de cando queremos criar un fillo, así todo vai dependendo de como empeces. Para min a clave está no pre-setiembre, sobre todo a partir de setiembre. Se aí as cousas se fan ben, agora nestas datas vai todo moito máis rodado para disfrutar, eles saben ben o que teñen que facer e todo funciona mellor. Si, claro, se a planificación desde setembro falla, pois claro, despois hai que estar aí máis pendentes. Veñen os problemas. Efectivamente. E nos aventurámonos a dicir que este setembro empezou a cousa con bope, porque antes quedamos de verdade abrallados coa actuación. Temos un pequeno problema, que quedamos con gana de máis. Non sei se xa que estás aquí podedes, bueno, por ser o día de hoxe, darnos logo outra peciña. Martina, tocades outro tema. Para darlle aí un poquinho de festa. Sí, Martina? Sí? Di que sí. Pois Martina di que sí. Martina manda un aplauso grandísimo para eles. En un araquiño volvemos a velos en acción, La rondalla de Chaín. Sí, de contado, temos nova